señores, son as 6:34 minutos da tarde, como cada tarde estamos cociñando en directo na Televisión de Galicia, como cada tarde estamos aquí, no A Voltas co Prato, todas as tardes da semana, incluído tamén esta semana festeira, que é a semana de Semana Santa, pero os que aínda non nos seguides, moi mal feito. Arroba Voltas co Prato, aí están penduradas todas as receitas que facemos todos os días e buscamos o programa 200, as receitas que enviades vos e que cociñan, atención, señoras e señores, Xulio e Begoño, un aplauso para eles. Ten moito xenio esta muller, eh? Ten moito xenio. Dinche normal? No, cada vez pejasme con máis ansia. No, dinche normal. No. Veña, estar floxo tú. No, estás ti moi quente. No. Sí, sí. No. Ten moita leña en rima. Sí, sí, é. Sí, estás moi verde. Eu moi verde, eu estou moi verde. Bueno, habrá moita xente na casa dicindo o Benres é o programa 200. Temos ese sorteo aberto no noso Instagram. Por favor, participade porque vai haber un premio espectacular que é que Xulio e Begoña van cociñar. E o mellor de todo é que eu vou facer de camareiro. Sí, sí, vai ser realmente lamentable. Pero bueno, vai quedar bonito. En calquera caso, xa sabedes o que ides cociñar ou non? Bueno, dependerá moito do que vayas a pagar tú. Como eu. Pero non pos a pasta. Sí, pasta para cociñar, é o que poño, eu non poño máis. Xa teño que poñer os cartos. Non sei, non sei o trato que chegaches tú. Como facer eu a compra? Non sei. Pero, a ver, eu non vou facer. No, pero trátase de que disfrute a xente que gañe. Claro. Non de que o pase mal. No, pero ti fa a compra e despois non far nada máis. Hasta, vale. Hasta o momento de servir. Vale, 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 vale. Vale. Damos unha nota, damos unha nota para que compres. Perfecto. Millón. Bueno, seguide, por favor, participando nas nosas redes sociais. Aí está pendurada toda a receita. Bueno, toda a receita, como estou, eh? Toda a receita. Todo o sorteo! En calquera caso, señoras e señores, imos ver que é o que cociñamos hoxe. Atención o que nos trae Bárbara de Suiza. Chámome Bárbara e veño dun pueblo preto de Berna, en Suiza. Vou vos contar como fajo eu a pasta ao forno. Primeiro, cozo a pasta aparte, preparo unha salsa de tomate con cebola, allo e tomate fresco. En unha sartén douro unhas rodajas de chourizo e unhos taquiños de jamón cocido. Mesturo todo e poño en un molde do forno. Espolvoreo todo con queixo mozzarella e meto ao forno a gratinar. Un pico a todos. Escoitastes que dixo gratinar, como fajo eu, con esa geada do cantón suizo tan bonita. Como vos quedades con iso? Que pasada, eh? Que pasada, que fala, eh? Sí, que me fala. Fala. Eu creo... pero estades seguros de que é Suiza, Bárbara? Ou... Habrá que preguntar, ya, ela despois, non? Claro, non sei, o mellor é de Vimianzo. Non ten pinta. Non ten pinta, non? Non. Que pasada que ben fala Bárbara. Bueno, despois preguntaremos. E a ver, ela propoñe esa pasta ao forno, non sei que ides facer vos. Pois eu vou facer unha pasta ao forno. Non me digas. Sí, vou facer unha pasta ao forno. Con 4 queixos diferentes. Bueno, sabes que Suiza é o país dos queixos. Sí. A vila dos queixos é Arzúa, o país é Suiza. No, si xa, home, se non salía Arzúa, xa era raro. A mí xa me tardaba, eh? Vas utilizar queixo. Sí, vou usar 4 queixos diferentes. Suizos. Non son suizos. De onde son? Pois italianos. un deles, bueno, unha imitación a un inglés. Vale. Porque vou facer unhos típicos macarróns que se fan en América. Vale, o sea, vai ser unha cochada. Sí, un pouco sí. Vale, gústame, gústame. A ver que vai facer o noso queridinho, o queridísimo Xulio. Queridinho, gustou máis queridinho. Queridinho gustou, sí. Non? Máis que queridísimo. Pois pues vou facer outra gochada, pero bueno. Só con 2 queixos. Oh. E tamén vou facer o forno. Viñaste un pouco abaixo, eh? No, que pasa, non sabía que o Begoña vos usar tantos. Bueno, pois cociñamos pasta ao forno hoxe, no A Voltas co Prato, marchamos con Xulio Mato. Veña. Quedou hecho un pouco japonés, eh? Xulio Mato. Xulio Mato. Bueno, que lle pasa a estes macarrón? Por que son tan grandes? Pois pues porque, mira, teño aquí un nome, porque senón esquéceme. Chámase Schiaffoni. Schiaffoni. Schiaffoni, vale. Schiaffoni. E sirven tanto para cocer, comer como pasta normal, ou senón para facer unos mini canelóns. Ah, podes cocer, rencher. Rencherlos e... Ah, que guai. Un poquinho de bechamel e gratinar. Que guai. Está guai, sí, a idea, entonces, eh? Mira, xa teño aquí agua quecendo para... Para cocelos, voy a dar esta pasta, siempre, o punto de cocción, siempre va a marcar o fabricante, ¿vale? Vale. En la bolsa de estos marcaba 15 minutos, entonces vamos a dar un poquillo menos porque después va a seguir cociñándose en el forno. Vale, entonces, ahora de hacer la pasta, que esto es algo que no nos cansamos de repetir. Eso es, siempre. Siempre le hacemos caso. O fabricante, claro. O fabricante. O fabricante, porque cada. Porque, claro, si el fabricante es bo, más caso. Más caso. Eso es. Si el fabricante es malo, caso a Xulio. O justo, caso o justo. Caso no, a Xulio, ya está. Pero me refiero a las pastas, cada sí. Fabricante.
xa teñen eles testado o tempo que lle leva pa, de feito xa che poñen ali dous puntos de cocción, dous tempos. Sí, o dente o dente. O... Vale, perfecto. Eso. Moi ben, pois pues vai poñer a cocer aquí a pasta sobre 15 minutos, un pouco menos, non? Un pouco menos, unos 10 minutos, sí. Perfecto. Mira, vamos a botar uns aiños aquí ca piel. Moi ben. É uns tomatiños. É uns tomatiños, que vamos a esperar a que queza un pouquinho eso e vámoslos saltear. Aí na tixola un pouquinho. Por certo, a xente que está na casa xa sabe que pode chamar o A Voltas co Prato 664-483-419, o teléfono do programa. Contade que tipo de pasta facedes ou cociñades, porque aquí ao mellor somos moito do macarrón, do espagueti, pero claro, hai moitísimos tipos de pasta e queremos saber que tipo de pasta cociñades vos na casa en Galicia. 664-483-419. Recordade que, como todos os días, incluso hoxe, que é mércores de Semana Santa, repartimos 100 euriños, 50 dunha vez e 50 doutro. Moi atentos ao que comentamos no A Voltas co Prato. Cherries salteadiños aquí. Mira, esta é unha receita que me estou arriesgando moito, porque é unha receita que fixeron 10 millóns de personas e que foi viral hai un par de anos. Que va? Sí, saleu nunha rede social, gustou moito e fixeron 10 millóns de personas. Home, xa, o sea, pode ter 10 millóns de críticos que xa saben como saben. Nos imos descubrir hoxe. Pode liar pardísimo hoxe. Ou triunfar ou salir pola porta de atrás. Vale, porque ademais está moi de moda, nós estamos vendo tamén nas redes sociais do noso programa, que hai moita xente que aprende a cociñar, que lle gusta moito cociñar a través das redes sociais. Así que esta receita que fai Xulio triunfou moitísimo. Sí, triunfou moitísimo, foi moi viral. Xa che digo, 10 millóns de persoas non é que viran o vídeo, é que fixeron a receta. É como contaron esas persoas. Pois non sei, supoño que sería feedbacks ou non sei. Dicir, eu tamén non fixen. Claro, eu tamén. Eu non, pero vou non facer. Ese sería eu. Eu non, pero vou non facer. É nunca o fixen. Vou dicir a miña abuela que mo faga. Exactamente. A tía, a tua tía. Ou a miña tía Esperanza. Esa. Aí está. Vale, mira. Leva tomatito cherry, que botei un poquinho de sal, pementa, pementa negra e un poquinho de orego. Perfecto. Teño queixo feta aquí. Que sea o queixo que se esgotou, non? Esgotaríase cando facían a receta os outros, supoño. Claro, é que eu creo que en algún país nórdico chegou a esgotarse. En Finlandia, concretamente, chegou a esgotarse ese queixo feta de tanta xente que fixo a receita. Pois, atención supermercados, a partir de mañá igual se esgota tamén aquí. Sí, podría pasar, porque a nos venos máis de 10 millóns de persoas en este programa. Polo menos, moitísimos máis. Xa nos ven na Suiza, eu sei que nos ven en París, que xa deixemos aquí, venos en Dubai. Correcto, en todos os sitios. Claro. Chegamos a todos os rincóns. E aí non computan as audiencias porque non hai contadores, alá. Porque senón vamos, petámonos moitísimo. Espectacular, marchamos con Begoña e deixamos aquí a Xulio facendo contas de xente que veo a Voltas co Prato. Vamos con ela. Hola, Begoña. Hola, que tal? Que tal, como estás? Moi ben. Estou ben, sí. Mira. Botei non sin nada, biches? Sí, a verdad foi unha cousa moi pouco raro. Botou cebola sin nada na pota. Sin nada na pota, porque quero que se cociñe na súa propia auga. Xa, pero... Vale, que vai a soltando. Non se che pega. Non, non se pega. Se remexes... Esta receta é de remexer. Vale? Entonces... Unha receita de remexer. O que non podes facer é tela moi alta. Ves que hoxe non a teño a 9? Non, te alo a 7, un pouco máis tempo, pero bueno. Non, porque tiñame que quentar. Ahora vou ir baixando. Vamos ir... Vamos dourando a cebola. Sí. Non quero que colla moito, moito color. Vale, eran dúas ceboliñas así pequeniñas. Sí. Dúas ceboletas, destas frescas. Está brava, eh? Está brava, está brava, por qué? Porque... Está espera, brava, mira. A ver. Ai, Begoña. Non podo pestiñar moito porque son xa choro. Begoña, estar ben? Sí, sí. Eu vou fazer así. Mira, ai, pobre muller, eh? Verdad. Desde que non che trouxe un machete, vas para baixo, eh? Vou para baixo, todo para baixo. Desta muller. Bueno, entón, importante para a xente da casa, facer cebola sen aceite. Sen aceite. Sí, o que queremos é que colle ese douradiño así, un pouquinho, non moito, vale? Non queremos ese color pardo que outras veces che digo. Vale. Vale, e ti utilizas 4 queixos. 4 queixos, sí. Moi ben. Que queixos utilizas a todo isto? Pois mira, teño burrata. Oh, que rica está a burrata. Teño mozzarella. Depois teño parmesano e depois teño gouda, iba a dicir, igual. Cheddar. Cheddar. Sí, cheddar. Vale, perfecto. O cheddar, é un pouco por o color amarillo, que, bueno, que non se suele facer moitas veces, faise con color, sin color, o sea, con color blanco. Hai xente cor, que lle bota colorante, que podría ser, pero non fai falta. Sí, como cos arroces, non? Que hai moita xente que... Pero podelo facer con arzúa, eh? Sí, sí. Sin problema ningún. O sea, poderíamoslo facer con calquera queixo. Con calquera queixo, sí. Un queixo que funda ben, un queixo cremoso. E buscas un pouco contraste de queixo forte e máis suave ou dache igual? A mí sí, a mí gusta moito o contraste ese. A ver, a mí mólame o azul tamén. Oh, a mí tamén, está tan rico. O azul está super rico.
Pero vale. El queso más fuerte que hay es este. El parmesano. El parmesano. ¿No? Vale. Así que con que vamos a rematarlo. Vale, entonces tampoco es tan fuerte. No, no, en este caso va a quedar un bastante macarrón suaviño. Bastante suaviño, sí. Bueno, eu... Teño esto. ¿Qué hizo? A mostaza. Ah, vale. ¿E vas a botar a mostaza? Voy a botar a mostaza. ¿Mostaza así. Con cebola para que se remate cebola, y de cocinar? Para que se remate y así. Ah, como recién, chaval, la mostaza. Y ahora, para meter a ahora vamos a meter ya directamente a pasta. Aquí ya así sin agua, así, ni nada. Así, sin agua, sin nada. Pero ¿qué fa esta mujer? ¿Esta pasta cómo se llama? Esta pasta, yo chamolle cóbados. Cóbados. Vale, cotovelos, cóbados. Gustoume, cóbados. Cóbados, vale, vale. Porque está en forma de cóbado, claro. Tenga así forma un poco de cómodo, ¿no? Mira cómo recende ahora. Así, así. Entonces, interesante Dios, de esta, cómo... de, oh. Interesante de esta receta es que se impregne. Oh, Dios, que no sea abres ventas. Que se impregne oh. Guay a esa base que fixemos de cebolinha sí, sí. Con... Oh, abre muchísimas ventas, ¿eh? Sí. Oh, ahora respiro mejor. Y ahora un poquillo de manteiga. Oye, oh, es tan curiosa esta receta que no sé si la farán en Suiza. No sé. ¿Tú qué crees? Habrá que preguntar. Vamos a preguntar. Que pase, por favor, a nuestra queridísima convidada internacional, Bárbara de Suiza. Un aplauso para ella. Hola. Hola, Bárbara. ¿Qué tal? ¿Cómo estás? Bien, bien. ¿Bien? Sí. Bueno, así que, ¿ves de Suiza de dónde, concretamente? De un pueblo preto de Berna. ¿De Berna? ¿Cómo se llama? Sí. Urtenen. Urtenen. Vamos sí. A mandar ricos, ¿no? A gente sí. De Urtenen, no sé si habrá alguien viéndonos. Puede ser. Puede ser. Puede ser. Pero a mí me llama mucho la atención o ven que falas galego. Bueno. Porque mira, yo tengo un medidor para saber si alguien fala ben galego, que es donde ponen o te e o che. Cuando dices gustouche, comentouche, y ti coloca los ven, ¿eh? No sé. Sí, sí, sí. Sí. Pero ¿por qué falas así galego también? Porque mi marido es de aquí. Ah, sí. Resulta que mi marido es de aquí. Sí. Voy a contar un poco la historia de cómo te conocimos. Otro día salimos del programa, los tres, Xulio Begoña Maiseu, achegáronse a la puerta dos personas y dijeron-nos, vemos-vos todos los días desde Suiza. Y nos quedamos mirando para Bárbara, sí. Diciendo, ti pinta de ordes no estás. No debes de ser de ordes. Y dijo, no, no. Es que son Suiza. Y quedamos alucinados. Y decíamos, Bárbara, por favor, tienes que ver o programa. Tienes que ver o programa. Y aquí está. Aquí está Bárbara. Así que le damos un aplauso, por favor, a Bárbara. Yo me den. ¿Qué falades en tu zona? ¿Alemán? ¿Qué falades? Alemán. Alemán. Sí. ¿Cómo se diría en alemán a voltas con prato? ¿No sabes? No. ¿Prato cómo se dice? Teller. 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 Pues a voltas con teller. ¿No? Vamos con Begoña, vente por aquí. Vale. A ver, Bego, contalle a Bárbara. Eu estou facendo, fixen primeiro un sofritiño de cebola, ceboleta, despois botei mostaza, un boquiño de mostaza, deixei cociñala un chisquiño, e xa botei manteiga e os macarróns. Pero o curioso da receita de Begoña é que non utiliza auga. No, non vou usar para cocer agua. Nin nada. Ajá. Nin botou aceite para facer o sofrito da cebola. No. Non sei se ti na túa cociña ou en Suiza se utiliza se cociña pastas en auga. No. No. No, verdad. É moi raro. É moi raro. É moi raro, verdad. Esta é unha pedrada destas que lles dá a Begoña que dicimos nós. Bueno, a ver, o bo é que a xente na casa sabe que se pode cociñar sin auga. Que hai xente que fai recetas. Sí, sí, hai xente que fai recetas. Eso é verdad, eso é verdad, eso é verdad. Mira, vale. Cociño con leite. Ah, bueno. Desta manera, a pasta podes cociñar con leite, con caldos, o sea, con auga tamén. Con auga tamén. Auga tamén. Incluso, pero podemosla cociñar con leite tamén. O sea, que vas cocer a pasta con leite. E o que quería conseguir é un pouquinho douradiña é que caramelice esa cebola e esa manteiga con un pouquinho de mostaza que caramelizara e se pegara un pouquinho a macarrón. Ah, amiga. Entón, vou te dicir a cantidad que usei eu. Vale. Esto é medio kilo de pasta sí. Por un litro de leite. O sea, metade de pasta... É un litro de leite. É un litro sí, de sí. Líquido, neste caso, leite. Eu fixeno con esta pasta, pero ao mellor outras pastas, pois pídenche un poquinho máis de leite... O sea, depende vale. Un pouco da pasta. Claro, depende un pouco da pasta. Temos que pensar que non é o mesmo cociñar unha pasta nun líquido como pode ser auga que nun líquido como é o leite. Non, que hai que tarda máis no leite. Ah. Si na auga tarda o mellor 6 ou 7 minutos, no leite o mellor vainos a 10, 12 minutos. Un pouquinho máis, non? Un pouquinho máis. Ah. Entón é interesante probar. Claro. Que bonito da cociña tamén. Sí, claro. Probar. Bárbara, gusta o queixo? Sí, moito. Sí. Pois sí. Ela utiliza 4 queixos na súa receita. Ah, ¿eh? Pareceme bien. Parece che ben? Sí. Pois vamos ver que fai, mentras tanto, Xulio Mato. Vamos aí con Xulio.
que anda picando chourizo. Estoy picando chourizo. Hola, Bárbara, bienvenida. Mira, a ver, voy a contar a miña receta. Eu fago unha pasta con auga, como de Normanda. Unha pasta normal, normal. Vale. Estou llevando aquí unha precaución, porque non a vou cocer de todo, vou deixar que se remate despois no forno. Despois saltei uns tomatiños cherry con un poquinho de tomate frito e puxenlle un trozo de queixo feta. E teño aquí no forno. Queixo feta que é suizo, non? Claro. O queixo feta non é voso? É griego. Ah, é grego? Ah, pois me parece. É romeu. Vou deixar que se cociñe un poquinho aí, porque despois vamos facer unha salsa con todo isto a que llevamos botar ese macarrón. Ah, igual. Vale, por un lado, como tille botas tamén xamón e chourizo, pois dixen, va, pois vamos, xa que vendes dala a vernos, pois vamos a facer algo parecido. Queixo, tomates, chourizo e xamón. E dous queixos, queixo feta e un queixo parmesán tamén. Parmesán. Bueno, ben moi forte, Xulia. Bueno, moi forte, pero con dous queixos. Aí pillou-me Begoña. Bueno, creo que chegou o momento de preguntarlle a Bárbara cal das dúas receitas lle pinta mellor. A ver, xa sei que é difícil. É difícil. Parecen me envían as dúas. Claro, é que mira, ela ten catro queixos, pero ela ten dous queixos... Chourizo e xamón. Chourizo e xamón. Sí, sí. Entón, ti verás. É difícil, eh? Vas ter que pensar. Tendrei que probar, primeiro. Moi ben. Pois vou te mandar ali a zona de sufridores que te sentes na cadeira e despois chamo-te, vale? Vale, gracias. Un aplauso, por favor, para a Bárbara de Suiza, que está connosco na Voltas co Prato. Increíble, increíble. Vamos ata Cambre, non marchamos a Suiza, imos a Cambre, que ali está a Fina. Hola, Fina, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde, cañotas, que tal? Fina, ti eres de cocer pasta ao forno, con auga, con leite, como faz? Eu máis ben de auga. Eu son moi práctica, moi rápida. Ti és como a mí. De auga, bueno, ao forno, ás veces tamén, eh? Ves, pero cócela ou remátala ao forno? No, remato ao forno. Remátala. A mí, como me gusta tamén o queixo, sí, só lle botar queixo. Como a min. Creo que a idea un pouco de Xulia é facer así, eh? Claro. Dámame a impresión. Bueno, quen crees que vai gañar no día de hoxe o programa? Pois eu non sei, eu como non estou aí para probar, eu só é o que vexo cos ollos, pintame mellora de Xulio, pero a mellora de Begoña tamén está máis saborosa. Home, é que a de Begoña sabes que pasa? A de Xulio vela e dís, ah, vale, isto podo imaginar máis ou menos o que sabe. A de Begoña non. Exacto, claro. A de Begoña hai que arriscar aí. Claro, eu daba yo a Begoña tamén, non quero que chore o que se chorou aí que a cebola. É que pobre Begoña, de verdade. Ai, Begoñi. Dame pena. Minha pobre Begoña. Bueno, pois mandámosche un bico grande, Fina, e vente cando queres, xa sabes. Vale? Mira, deixasme mandar un saudinho. Sí, por suposto. Porque, mira, eu teño familia tamén en Suiza. Ai, sí? Anda. Sí, en Ginebra. Pois mandalle... E teño aí a miña familia, así que saúdo desde aquí, vale? Pois mandámosche saúdos a tua familia de Ginebra. Nada, vente cando queres, xa sabes, eh? Moitas gracias, cañotas. Veña, un bico. Un bico. Un bico a vos tamén. Chao, chao, chao. Vamos con Begoña, veña. A ver, que faz? Quero mirar como espesou. Ah, pero por que espesou así o leite? Por la manteiga? No, porque isto ten gluten. Ah. Entón, cando vai remexendo, vai soltando. Ah, vaise cociñando. Bueno, e canto lle quedaría isto? Isto, máis ou menos, 3-4 minutos, tranquilamente. Que, Xulio, estás ben? Estás mirando? Estou mirando, que nunca vira pasta en leite. Estás flipando, non? Estou aprendendo, pero eu vou probar a facer, non como a ti. Xa, non como a mi. Ele é mellor que non probe. É mellor que non probe. Vos ao vos, eu voulle contar, mentras tanto, a Galicia 4 cousiñas, porque a orixe da pasta seguramente tivo lugar en varias zonas do mundo ao mesmo tempo. Na China, Oriente Medio e, por suposto, la Italia. Dato curioso, que saibades que xa se teñen atopado fideos con máis de 4.000 anos de antigüidade. Casi nada. A historia da pasta en Galicia, en cambio, é moito máis recente. Fará 200 anos que empezamos a cociñala, pero non tivo moito éxito e tardou en facerse popular. É así. Antes todo, pasaba a outro ritmo. Pero agora, todo está nas redes sociais e ali podemos atopar 1001 receitas fantásticas, resumidas e moi aceleradas en moitos casos, pero con millóns de seguidores como a receita viral que hoxe prepara Xulio. En fin, para min o máis interesante de todo isto é que as redes sociais están axudando a que moita xente se anime a cociñar. E iso sempre é motivo de alegría.
Así, no sé qué me pasa. ¿Qué pasa? Ah, vale, ah, vale. Es que estoy cromatizado, mirad, es que no me estaba viendo. Bueno, se queredes ideas, señoras y señores de casa, ya nos sumamos nos también, lembrade, arroba a Voltas con Prato, y están penduradas todas las receitas. Parecía que estaba ya preparado. Mira, porque estaba de verde. Estaba en un restaurante, sí, preparado verde, ya, Ya estaba en un restaurante para o ganador o ganadora de nuestro sorteo. Sí, estaba un poco emocionado. Ay, ay, qué orgullo, qué orgullo. ¿Quién quiere hablar conmigo, Begoña? Julio. O que queiras, yo tengo que votar los queixos. Vamos a votar los queixos. Vamos a votar los queixos. Bueno, veña. Primero voy a votar a mozzarella. Hola, mozzarella para dentro. Para dentro. Esto, ¿ves cómo ahora ya tengo textura que así? Bueno, esta pasta tiene que estar espectacular. Ahora, votamos ya así. Mira, sobre esta es una bolinha de mozzarella que suele pesar sobre unos 150 gramos. Ya. Vale. Ahora voy a votar una burrata. Dios. Vale, es un tipo de queixo italiano, sí, que se fai sobre todo en la zona norte, mira, muy suaviño. Ay, que me derreto yo aquí, ¿eh? Mira, esto a forno, pero está riquísimo. Que se me cae a baba. Ya verás qué bien queda. Julio, ahí va. Ya lo complicado, ¿eh? Que sacar bueno, él le va a chorizo, ¿eh? Vamos a sacar de forno con Julio, que está pidiendo caso, Julio, venga. A ver, Julio, un poco de caso, podemos un poco de caso. Sí, venga. Un poquillo, hombre, a ver, Julio. Un poquillo so. ¿Sacaches eso? Saqué este, sí. Mira, venga. Ahora que se trata de romper esto que ya está empezando a cocinar. Ese queso parece que como que seca un poquillo, ¿no?, en el forno. Sí, dame la impresión de que seca. Dora un poquillo, sí. Entonces ahora que hacemos es mesturamos todo, le hacemos una salsiña. Bueno. Si lleváramos un poquillo más de tiempo, pondrías un poquillo más. Ay. Pero vamos a ir mezclando con todo esto. Mira qué pintaza tengo. ¿Cómo recende, A ver. Orego, perejil, o ajo. ¡Oh, que venga recende! Tomé, o tomate. Tomate, queijo feta, perejil, orego. Ahora vais a meter también xamón. Ahora vamos a meter a pasta. A pasta, bueno. A pasta que ya tenemos casi cocida, como ves, puedes tocar. Estamos enterrando en sabores. Hoy no vueltas con prato. Vamos a botar aquí, vamos a mezclar todo y va a ir otra vez o forno con un poquillo de queijo. Vale. De queijo. Vale. Parmesán. Vale, vale. Que acabo de relar. A ver, nosotros si piñámonos un poco arriba, mercamos pasta así especial para que quede súper bonita. Esto sirve cualquier tipo de pasta. Podes hacer con cualquier tipo de pasta. Sí, sí. A gente de casa, o que teña. Si tengo una bolsa de macarrons por ahí, pues que vaya con macarrons, danos igual. O espaguetis, o tallarín. O espaguetis, o que sexa, o que sexa. O tiburón. Tiburons, danos igual, danos igual. E ademais. O incluso con fideos, También con fideos. E ademais. Gruesos. Hoxe repartimos cartos. O con pluma rallada. También, ¿queres seguir? ¿Quieres seguir ti? No. Sigue diciendo más pasta, ¿só? Más pasta, pues veña. Tagliatelle. O que queires. Vamos allá, 50 euros en show. ¿Qué dos queixos emprega Xulio en la su receita? Galmesán, o parmesán, perdón. Parmesán e feta. Parmesán e feta. 664-483-419, o teléfono da Voltas co Prato. Recordade, ¿qué dos queixos emprega Xulio en la su receita? Parmesán e feta. Parmesán e feta. Mira, 50 euros. Voy a botar aquí, sea un poco de este parmesán. E va a ir otra vez al forno. Vale. E mientras voy a ir salteando esas dos carnes. Vale. O chorizo e o xamón. Porque quiero que me queden un poquillo crujientes. Vamos a recordar a la gente que a pasta no una cociches. Cocina, claro, quedan un par de minutinutos, ¿no? Quedan un par de minutinhos menos. Un eso es, un par de minutos menos. Vale, perfecto. Vamos al forno. Vamos al forno otra vez. Vamos al forno. ¿Cuánto tiempo? Vamos a ver. ¿Cuánto tiempo hasta que hasta que veas que se funde, ¿no? Eso es. Hasta que casi estemos a punto de rematarlo. Perfecto. Vale. Pues vas ahora a hacer ese chorizo, ese xamón. Mientras tanto, Begoña Vázquez. Sí. ¿Y qué? Cuando quieras ir al forno, sin problema, te pide permiso. Pide permiso, Fun adiantando aí unha panceta que vou poñer ahora un poquinho crujiente. Ajá. E despois xa... Mira. Mirade para aí que os fíos. Mira que rico. Dios, que me dera ser un fío deses, Begoña. Estou xa a ter visto en alguna película así americana. Que me dera ser un fío deses, para derreterme así nese bolo. Bueno, xa estabas comercializado unha arzúa. Que pasada. Cuatro queijos, maravilloso. Ahora ya está. Bueno, mismo que con Xulio decíamos que se puede utilizar a pasta que queirades, igual que de Begoña, ¿no? Sí. Pasta que nos dé a gana. E os queijos igual. Si queremos utilizar a otros queijos que no sean podemos de Begoña, que... Sí, exactamente. No hay problema ningún. Y ahora relamos bastante parmesán. Sí, sí. No le tenías miedo a queijo. No, yo a queijo no tenía. Que Bárbara dijo que le gustaba, así que no le tenías miedo. Ahí va, pues a tope de queijo. A tope de queijo. Ala, al forno. ¿Cuánto tiempo? Esto poquito tiempo, para que gratine, unos 8 minutos. Ajá. A unos 200, 220 grados, depende del forno que tengamos. Vale. Está listo.
Esto está espectacular, ou vai estar espectacular. A ver que di Bárbara cando probe. Vamos falar con alguén de Lugo. Muy bien. Parece ben? Parece-me genial. Pues vamos alá. Carmen de Lugo, que tal? Boa tarde. Hola, boas tardes. Como estás? Bueno, ben. Bueno, ben. Bueno, espero que seja ben. Espero que seja ben. Vou ir a esta xunta, Xulio, porque a pregunta é del, el que repartiste os 50 euros, a ver que está facendo. Vamos, xunta, vale, Xulio. Vale. A ver. Vale, ben. Xulio, que? Aquí, podes falar aquí, eh? Hola, Paula. No, Carmen. Carmen, hola, Carmen. Carmen Lugo. É que li mal o cartel aí. Non trouxen as... Non trouxen as gafas, Carmen, perdona. Carmen, que che parecen as receitas que estamos facendo? Ai, moi ben, moi ben. Verdad, teñen boa pinta. Teñen moi boa pinta. Pero teñen moi boa pinta tamén os 50 euros, a que sí? Tamén, tamén. Vale, pois... Pois quero que me digas os dous tipos de queixo que utiliza Xulio na súa receita. Parmesán e feta. Moi ben! 50 euros que marchen para Lugo, para a capital da muralla. Carmen, xa sabes que podes vir ao noso programa cando queiras. Estás convidadísimo. Vale, pois gracias. Veña, un bico grande. Igualmente. Chao, chao. Chao, Carmen. Que maravilla, 50 euriños, xa rejalados. Que mal lín, que mal lín. Que liches mal? Sí. Porque xa tens unha edad. No, porque lín mal, engañeime de liña. Mira, non nos podemos queixar porque cociña moi ben, el. Gracias, Carlos. Non vais a ver ler tamén. Claro. Cada un ten as súas cousas. Ti nin cociña nin ler, que te trabucas moito, É que, como lle gusta, como lle gusta. Vamos falar con Bárbara, veña, con o noso público. Hola, que tal? Podedes dar un aplauso para vos e para Bárbara, que ven de Suiza, De Suiza. De Suiza vendo a voltas co prato. A ver, non fai falta que o digas, Bárbara, pero xa sei que a televisión de Galicia é moito mellor que a Suiza. Será. Onde vai parar, Sí. Onde vai parar, É que temos unha televisión aquí que dá gusto. Tives que programas de cociña hai nesta televisión? Sí. Increíble. Sí. E os presentadores? Bueno. Os presentadores dá justo velos, Sí, de verdad. A ver, contame, que te parecen as receitas que están facendo? Moi ben as dúas. Sí? Sí. A miña de Begoña, de primeiras, cando vin, dixen, ui. No, pero me gusta con cuatro queixos, me gusta, sí. Ti crees que vai estar... A ver... Ti eres de queixos fortes ou suaves? Fortes. Pois hoxe ainda non os meto moi fortes, pero dixo que os podía meter máis. Bueno, Ana, Bueno. Ana, nunca sabe. E de Xulio, que? Está tamén, moi ben. Moi ben. Sí, pareceme ben. Bueno, pois, queridísima Bárbara, vou te chamar nun minutinho e xa ves a probar, vale? Vale, d'acordo. Un aplauso para ela que está con nos con a volta escoprata. A ver, Xulio, por certo, mira, eu... Sí. Sei que a pasta é italiana. No. Como que no? No. Mira, Italia ten unha capacidade de coller outras cousas, de facelas propias, pero en este caso é China. Como vai ser China, a pasta? Sí, a pasta é China. A pasta é italiana, Xulio. China. Pon. China. No, bueno, xa o contei antes, pero parece ser que a pasta xurdiu en diferentes países ou diferentes zonas á vez. Que casualidade que Italia foron a delas, ó. No, había ser China, entonces. Vamos deixar de facelo parvo, porque nos encanta facelo parvo neste programa. Como vas, Julio? Muy ben, mira, estou escurrindo xa este chourizo, este xamón, pa quitarle todo este exceso de grasa. Dios, pois a mí encántame. Sí, pero eso despois colles un pouco de pan e mollas aí, no tupe arterias ese que teño. O tupe arterias de Julio Mato. Vale, pois mira, agora teño que sacar... Os dous... Espera, que me explota a cabeza, espera. Vamos a abrir os dous fornos á vez. Estades? Tres, dous... Un, abrimos. Como cheira, Vai, vai. Ai, que gusto. Ahí está. Hola, Xulio, que maravilla. Bueno, creo que agora sí que teño que levantar a Bárbara porque que este aí sentada sin cheirar isto, pois é unha pena. Bárbara, por favor, levántate e camiña xunto a nós. Un aplauso para ela. Ai. Ole ben, Mire, pai. Ole ben. Ole ben, Sí. Escoita, mereceu a pena vir desde Suiza, Sí. Solo pola pasta. Non polas vacacións, pola pasta. Pola pasta. Vamos ver o de Begoña, que Begoña xa está empratando e queremoslo ver. Veña, vente. Ten tino con esto, Begoña? Espectacular. Ostras, sí, teño tino. Bueno, catro queixos espectaculares, Begoña?
Wow. Ahora sí. Vamos a poner así un poquillo por encima. Qué rico. Voy a cortar dos tomatiños. Bueno, pues mira que nos gusta o queixo neste programa. E a pregunta de Begoña, evidentemente, vai sobre queixo. Con cantos queixos cociña hoxe Begoña? Catro. Serías capaz de dicilos? Sí, home. Burrata, mozzarella, cheddar e galmesán. Moi ben, catro queixos buscamos. Esa é a resposta. Con cantos queixos cociña hoxe Begoña? 4, 6, 6, 4, 4, 8, 3, 4, 1, 9. Vente por aquí, Bárbara, porque chegou o momento de probar. Ponte aí, nesa esquiniña. Ai, mira pa aí, que maravilla. Gastronómica, non voltas copar, non voltas comprar. Oi. Bueno, pasta ao forno, dúas pastas ao forno, era o que traía Bárbara, así que Bárbara, cando queiras, hostia, podes probar. Non tens que dicir tacos na televisión. Que casi me queimo. Aí está Bárbara probando, desde Suiza, veu, eh? E mentres Bárbara proba, vamos a repartir cartos. Paula, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. Vamos alá, por 50 euros, con cantos queixos cociña hoxe Begoña? Con 4. Moi ben! 50 euros que marchan para a baralla. Paula, moi ben, xa sabes que podes vir cando queiras, vale? Vale, moitas gracias. Un bico grande. Chao, chao. Chao, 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 chao. Bueno, que? É moi difícil, eh? Xa probaste os dous? Sí, sí. Vale, pois espera, dádeme a mão. É moi difícil. Son moi buenos os dous. Bárbara colleu un avión desde o seu cantón suizo, chegou a Santiago de Compostela e veu directa a Ordes porque quería vir ao Voltas co Prato, así que, Bárbara, quen gañou ao Voltas co Prato o día de hoxe? Eu que tomei con de Xulio. Xulio Pato! Xa ten unha victoria internacional, Xulio. O Xulio nos chamou ao final, é o que ten. Bueno, señores e señores, nos marchamos. Queden coa actualidade, queden coa hora galega. Vémonos mañá xoves. Chao. Hasta mañá.